edifícios e depois andávamos com motores a meio mundo, era no inverno tínhamos erros e sardas, tínhamos 3 lajaretas, unha para as sardas, unha para as sardinhas e outra para o porco. O porco salava-se todos os anos, matávamos un porco, e havia que repartirlo. E depois do inverno non me bravo, depois a deixaban, e depois as sardas non sei, para un couto do mar, e os leiteiros, e depois a xente empezou a marchar por un mundo adiante, e iso se foi facendo. Porque aquí o peixe iría moito para algunha fábrica de sal. Non iba con peixe que había por aquí, porque... O da arte, digo, que se iba para fora. Non vendíase, iba pero vendíase pela montaña. Iban as peixeiras daqui, iban os peixes de aí, iban os peixes non vendían. E además había lajares, que tiñan aí o Antonio, vamos, de Fariña, tiñan a darles a casa, tiñan un lajar, e además aquí, detrás da casa de Lidia, tamén había outro lajar, que se chama o almacén. E aí o peixe que non vendían, os bocareos, tirábanos todos ao lajar, a mí encantaban buscar ese peixe, tiraba todo así, con sal. Vale, o lajar era o que tiña sal e agua, sal e agua, e depois o trubel, íbamos buscar un pouco peixe, e collían o trubel, collían o xalía, vendían, acordo-me que vendían 4 sardinhas nunha peseta, saladas, sardinhas saladas, nunha peseta 4. E íbamos buscar o peixe do lajar, e a mí encantaba ese peixe salado, como os arentos, os florenos, no outro día. E vendían todo eso. Aquela era unha miseria, pero todo sabía ben, porque non había, e todo gustaba, claro. Era bonito isto. Acabábamos